To już zaczynamy. Sí, veña por a vellera fai 5 minutos. Imos esperar... Ah, xa está aquí, xa está. Moi boas noites a todos e a todas. Vamos a empezar a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Mos. Antes de nada, me gustaría que guardáramos un minuto de silencio porque hoxe hai unha nova víctima de violencia de xénero, unha muller de Vigo, que o seu compañeiro, pois... Moitas gracias a todos. Empezamos entón co primeiro punto da orde do día, que é a aprobación de actas das sesións anteriores. Temos a acta do 24 de setembro. Sigue quedando pendente unha acta porque volve a coincidir que non está o secretario que estaba naquel pleno, entón entendemos que é mellor que se falen con el directamente as cuestións coas que nos está de acordo. Entón, acta da sesión do 24 de setembro. Algo que decir sobre acta? Non. Tío socialista? BNG? Non. Votamos entón. Votos a favor da acta? Por unanimidade.
No segundo punto da orde do día temos unha moción do Partido Popular sobre os cemiterios. Ola, boas tardes a todos. Procedemos á lectura da moción que presentamos e que foi favorablemente informada na Comisión de Obras celebrada o pasado luns, cos votos a favor de Compromiso por Galicia e a abstención do Partido Socialista. Doña María Inés Monteagudo Romero, voceira do Grupo Popular Municipal de Muros, presenta para o seu debate polo Pleno da Corporación e a aprobación se procede a seguinte moción. Chega a data na que se honra a memoria dos nosos difuntos, polo que moitos veciños de todo o Concello acuden aos cementerios parroquiais e municipal do noso Concello. Evidenciarase así a situación do cemiterio municipal de Muros, afectado por diversos problemas, como a mala iluminación, o deterioro dos accesos, a existencia de filtracións que afectan as paredes dos nichos e a falta dun axardinamento que o recinto demanda dende hai xa tempo. Resultaría chocante que a estas alturas non se procedera polo Concello a unha posta a punto dos distintos recintos parroquiais do Concello, pero o recinto municipal precisa dun proxecto que vai a máis aló e teña en conta as instalacións, a zona de enterramento e os accesos. Propoñemos, pois, ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: que se proceda á limpeza e acondicionamento das instalacións dos cementerios, que se redacte un proxecto de acondicionamento do cementerio municipal de Muros que inclúa, entre outras actuacións, as seguintes: axardinamento do recinto, mellora dos accesos, tratamento das paredes, habilitación dun espazo para utensilios e cinceiro, e se lle dote dun servicio de mantemento. Que se habilite nos orzamentos do próximo exercicio unha partida orzamentaria para levar a cabo dito proxecto. É unha cuestión que salta a vista o estado do cementerio municipal, moi deteriorado, supoño que todos os que estades aquí, ou moitos dos que estades aquí, o veríades con os vosos propios ollos, e pareceunos que é bastante urxente acometer un proxecto de acondicionamento do recinto. Por iso o presentamos a esta corporación. Moi ben. Partido Socialista. Estamos totalmente de acordo. Venegar. Ben, primeiro de nada, pido disculpas por non poder asistir hoxe a comisión informativa, en causa de forza maior de último hora un previsto que non pude. Segundo, con a moción, para o noso programa, que era necesario urxente facer un plan de mantemento de todos os espazos municipais, incluído o propio cementerio, cal en sí leva anos de abandono, moi necesario e moi urxente. Agora, pois, é un momento no que entendemos que esta fin de semana pois un espazo moi utilizado, unha pena que de pena. Por iso que estamos facendo toda a información e estamos aquí en Galicia. Moi ben, pois o Compromiso por Galicia tamén está totalmente de acordo. De feito, na comisión informativa se votou a favor. Tamén é un tema que comentamos xa en moitas ocasións e se incorporará no orzamento pois unha obra no cementerio de Muros da Atalaya que require, que é necesaria. Entón, estamos totalmente. A segunda intervención, quero popular algo? É unha necesidade evidente e supoño que todos a vemos. Partido Socialista. Venegar, algo máis que engadir, non? Pasamos entón á votación da moción. Votos a favor da moción? Ben, o terceiro punto do orde do día son as resolucións da alcaldía. Tendes aí a vosa disposición as actas das xuntas de goberno e dos decretos. No cuarto punto, mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia que presentar? Presentamos unha moción por urxencia sobre os recientes orzamentos aprobados pola Xunta de Galicia. Temos outra moción máis que tamén a presentamos por urxencia, que é
sobre a comunicación que se fixo fai pouco tempo no DOGA do 6 de outubro sobre o documento de Portos de Galicia de delimitación de espacios e usos portuarios do Porto de Muros. Esa para dos, e logo, como non tiña máis copias de esas para articular, Bueno, vamos entón. Venega, ten algunha moción? Non. Vamos entón por dúas mocións que presenta o Partido Socialista. A primeira paso a lela ou quería ler vostede? Pero non prefería empezar como ten que ser a ausencia. O sea, nos queremos primeiro facer unha intervención con respecto a ausencia. Por que as presentamos por ausencia? Non as presentamos para que se puderan poñer como punto de orde do día. Pois a primeira presentamos a por ausencia porque evidentemente... A ver, espere un momento. Está claro que antes de nada hai que debatir e votar a ausencia, pero para debatir e votar a ausencia temos que saber de que trata a moción. Entón, eu creo que non está de máis que a leamos e logo se debatirá ou non se se ratifica a ausencia, se se inclúe ou non, pero creo que o primeiro importante é que se saiba de que vai a moción, por eso lle preguntaba se a quería lea e nos expón o porqué a presentan por ausencia. Moi ben, como vos ten. Moción que presenta o partido PSDG PSOE de Muros. Caridad González Cerviño, boteira do PSDG PSOE do Concello de Muros, presenta a seguinte moción para ser debatida e aprobada no seu caso no pleno da Corporación do Concello de Muros. Este é o cuadro que recolle nos orzamentos da Xunta de Galicia as inversións para a nosa comarca. Como se pode ver, aparte de ser penoso a inversión prevista para a comarca, o noso Concello Muros nin aparece no cuadro. Cando durante todo o ano anterior estábamos cansados de ver na prensa as inversións futuras e a título persoal en diversas visitas realizadas a varias consellerías, as promesas que nos fixeron finalmente eran fume, non se recolle ninguna delas. O cuadro dos orzamentos do ano 2016 para a comarca do Barbanza recolle que no ano 2016 está previsto invertir 392,13 euros no edad de xuño en Porto do Son, está previsto 798.000 euros 667 melloras do colector do río Preiro en Boiro, 121.089 dar de talla a Rosame e 100.000 euros pantaláns de embarcacións pesqueiras de Cabo de Cruz e logo conexión 1.5 San Paio Porto Bravo 175.000 euros. Un total de 1.586.769, isto é o que a Xunta de Galicia ten previsto invertir na comarca do Barbanza. Entón, visto isto, propoñemos o pleno da Corporación se acorde. Primeiro, instar a Xunta de Galicia que se habilite un presuposto tal e como nos manifestaron dentro deste ano 2015 con cargo a Aguas de Galicia a cantidad de 500.000 euros para solucionar os múltiplos problemas existentes nas redes de sumidoiros executados no Concello baixo a súa dirección, a dirección da Xunta de Galicia, en concreto na parroquia de Esteiro. Segundo, instar a Xunta de Galicia a que habilite unha partida con cargo ao presuposto da Consellería de Educación para realizar as obras de urxente reparación tanto no Colexio Público de Muros Ramón de Artata como no Ricardo Todío de Esteiro. Terceiro, instar a Xunta de Galicia que habilite unha partida con cargo á Consellería de Medio Ambiente para solucionar os problemas de liquidez que ten a Mancomunidade de Lixo, do cal somos membros natos unha gran parte dos concellos da comarca do Barbanza, entre eles nós. Ese é o primeiro. E a presentan por urxencia? Porque os orzamentos salieron publicados fai nada. Algo que decir sobre a urxencia, non sobre a moción, sobre a urxencia. Creo que levan bastantes días publicados os orzamentos da Xunta. É suficiente para presentar a comisión correspondente. Venega, sobre a urxencia, algo que decir? Non. Bueno, pois en Compromiso por Galicia efectivamente coincidimos en que levan bastante tempo publicados a proposta de orzamentos da Xunta de Galicia e aínda parecéndonos importante o que propón,
Pensamos que se pode facer igual e o faremos igual dende logo, por lo menos dende o goberno municipal, pero entendemos tamén que hai un procedimento para presentar as mocións e sempre que sea posible creemos que o mellor é presentalas en tempo e forma para que se poidan informar na comisión informativa correspondente. Vale, pois entonces, desde o Partido Socialista pedimos que quede viva da mesa como se estuvera presentada para o próximo pleno. Para que se inclúa na orde do día do próximo pleno. Moi ben, sin ningún problema. Vale. Moitas Votamos a urxencia, entón. Votos a favor da urxencia. Votos en contra da urxencia. Abstencións. A segunda moción. A segunda moción é unha moción que presentamos nós tamén co Partido Socialista e antes de ler a moción aquí si quero explicar ben por que se presentou agora. Pois presentouse agora porque estábamos pendientes de que desde o goberno municipal, desde o grupo de goberno do Concello de Muros, neste pleno, ou polo menos se convocara unha comisión informativa referente a este punto, porque queremos que é moi urxente facer algún tipo de alegación ao proxecto ou o documento que pretende aprobar Portos de Galicia. Ese documento que pretende aprobar Portos de Galicia é un documento que Portos de Galicia rubrica, nombra, titula como Delimitación de espacios e usos portuarios do Porto de Muros. E dase un plazo de 45 días para alegacións. Nós creemos que hai que facer alegacións a este plan de portos, que non é un plan, vale, que é unha delimitación de usos portuarios. Entón, como creemos que para o próximo pleno non chegamos a tempo con estes 45 días para facer alegacións e desde o grupo de goberno do Concello de Muros non se tomou ninguna iniciativa, pois creemos que alguén ten que tomar alguna iniciativa. Independentemente de que esa moción se debata ou non se debata agora en este pleno, nos anunciamos aquí de que desde o Grupo Socialista, como representantes e como mandatarios de un número importante de votos do Concello de Muros, nos imos facer valer esta proposta, estas alegacións ao documento de portos. E entonces eu vou a ler e volvo a recalcar que me parece importante que se recollan algún tipo de manifestación con respecto a ese documento, porque son 45 días, se había publicado el día 6 de octubre e no próximo pleno eu creo que xa pasaría o plano. Entonces, a moción que presenta o Grupo Socialista de Muros di o seguinte, e entonces como non temos máis que un plano, si quer, eu teño unha copia do plano para que a xente o poda ver. Podemos poner aí? Pero non temos como volver. Pero teño. Non creo que teño. Quero ver aquí, non? Sí. É o plano que presenta un pouco o Pozo de Galicia no seu documento. ¿Se ve? Se ve más o menos. Sí, creo que sí. Bueno, o que presenta o Grupo Partido Socialista de Muros con respecto ao plan de portos. Caria González Cerviño, portavoz do Grupo PSDG-PSOE de Muros, presenta a seguinte moción para ser debatida e se aprobada a plena da corporación. No Gotoba, do 6 de outubro de 2015, publícase un documento de Portos de Galicia que se rotula Delimitación de espacios e usos portuarios do Porto de Muros e dase un trámite de alegacións de 45 días.
Dicho documento non cumple co preceptuado nas regulacións de carácter urbanístico vixentes no Concello de Muros, en concreto no Pexón. No Concello de Muros non fai moito tempo xa se realizaron cambios importantes no Porto, sin contar o parecer coa opinión do Concello, ou polo menos nós non temos constancia. Pero tampouco temos constancia que desde o momento se fixeran alegación alguna desde o Concello a este documento de Portos. En plato, polo menos. E se desde os veciños se mostrou descontento con parte das actuacións realizadas, basicamente a concesión do aparcamento privado en Porto Piollo. Con estes antecedentes, e sendo este o momento oportuno para facer alegacións, queremos necesario redactar estas alegacións. O que se desprende, basicamente, do documento de Portos de Galicia é unha distribución do espacio portuario dividido en varias zonas. Como podemos ver aí, en ese plano, e a lectura, a leenda está abaixo, pois distribuye portos, pretende distribuir os usos do porto da seguinte maneira. O que está en color gris, que é o peirado al lado final de todo, e está... Pode levantar, señora alcaldesa, a señalar o mapa? Non fai falta. Bueno, pois mire... Está con colores. Pero tengo que sobre o gris desde aquí. Sí, ahora sí. Usted tamén. Sí. Aquela parte dali, o sea, o último peirado que se fixo, e esta parte toda que está enfrente da lonxa bella e que chegaría hasta a parte de alá, hasta o inicio dos xardíns de Castelao, esa parte gris, Portos di que se vai a dedicar a infraestructuras básicas del puerto, lo cual entendemos moi mal, porque esta parte, que sepamos, que saibamos, é a carretera que pasa por diante de aquí do Concello. E, aparte desto, hai unha zona gris que tamén di que se vai dedicar a infraestructuras básicas del puerto, son 7.196 metros cuadrados, rodeando a lonxa bella, que é de propiedade municipal. Entonces, como ben sabemos todos, esta lonxa, que é propiedade de Muros, ten, a parte da entrada que ten na zona de aquí, ten dúas entradas máis, que unha é na parte que está pintada de gris, o sea que non se podería acceder ao edificio da loxa desde aí, e outra na parte de atrás, que é onde está a actual ayudantía, que tampouco se podería acceder se eso se aproba desa maneira. Logo, a parte azul marina, azul máis oscura, di que a van a dedicar a pesquero legionero compartido, donde hai un pantalán que efectivamente, o pantalán da do fondo, que tamén o rotulan de azul oscuro, pois tamén se vai, tamén é onde actualmente atracan os barcos mesilloeiros, e a eso dedicanlle 21.478 metros cuadrados. A parte naranja, que os pantaláns que vemos pintados en este sentido, o edificio pequeniño que era onde antes estaba o vigilante do porto, agora ese edificio foi metido na concesión de portos, e tamén foi metido Porto Piollo, que é esa parte naranja que vemos aí, tamén, eso tamén é da concesión do náutico deportivo. Entón, pretende mantelo desa maneira. O color fucsia, misto pesquero e náutico deportivo, que colle o contramuelle, que chamamos nós, e a rampa e o valadero, e os pantaláns que están dentro da dársena bella, da primeira dársena, e logo todo o que é o borde do recheo, e o borde de Porto Piollo. Todo eso din que é misto pesquero náutico deportivo. E logo, o resto, o azul todo, que ven desde Castelao hasta Porto Piollo, e aparte de toda esta parte de atrás, pero máis importante que o borde da carretera todo, din que é zona complementaria. Esta é a proposta que fai Portos no seu documento. Seguimos a definición de cada un desos epígrafes, o de pesquero legionero, náutico deportivo, misto e complementario, encontrámonos que todos eles serán de uso exclusivo portuario, incluso complementario. Si vamos á definición e ponemos no documento, que son bastantes follas, e vemos que quer decir complementario, porque eu si me parei un pouco para saber o que era o de complementario, porque creín que aí podíanse meter outro tipo de cousas, pois non, tamén son exclusivamente, según define Portos, exclusivamente para usos portuarios. E todo isto sin intervención do Concello na redistribución, o cal sería un gran problema para todos. Si temos en conta
que o desenrolo tanto urbanístico como turístico como económico está ligado aos destinos deses espacios portuarios. Non podemos pasar por decisións que se tomen desde outras instancias que son menos coñecedoras dos problemas municipales. En concreto, veríamos privado do aparcamento máis amplio que temos no casco neste momento, que é a parte desa pintada azul, que é o que lle chamamos o recheo. Non podemos pasar por as gestores que son menos grandes, no aparcamento máis amplio que temos no casco, cos correspondentes presuídos que nos crearían, e simplemente veríamos a mesma estampa que actualmente presenta Porto Pío, dun aparcamento totalmente vacío e sin outro tipo de opcións. Tamén nos chirría que ca aprobación deste documento as decisións sobre os usos, instalacións e, sobre todo, construccións en espacio portuario non teñan que pasar por o acordo do Concello ou, polo menos, polo seu consenso. Nos na nosa moción sacamos un trozo do documento de portos, que creo que é o que nos interesa a todos para darlle validez e que teña sentido esta moción. Que é o punto número 4, que di análisis de compatibilidade con outros instrumentos de ordenación, planeamiento urbanístico municipal. É o que decíamos ao principio, que portos para facer... Un segundo, para debateremos a urxencia, que é o punto no que estamos, creo que non é necesario... Hai que leerla, non? Eu vou ler. Sí. Vale, pois leo. Vale. Se non la leemos... Ben. Análisis de compatibilidade con outros instrumentos de ordenación. Planeamiento urbanístico municipal. El planeamiento dice portos. El planeamiento vigente en el Ayuntamiento de Muros es el Plan General de Ordenación Municipal, de ahora en adelante PSOE, aprobado definitivamente el 10 de diciembre del 2010, en el DOLA del 24 de diciembre del 2010. El PSOE clasifica los terrenos del puerto como sistema general portuario. La regulación de este ámbito se recoge en el artículo 98 de la normativa urbanística del PSOE, que remite su ordenación al organismo portuario competente y cita como usos permitidos los indicados en la legislación sectorial portuaria vigente. La Villa de Muros fue declarada conjunto histórico-artístico a través del decreto 29 de mayo de 1970. En el 2010 se elaboró el Plan Especial de Protección del Conjunto Histórico-Artístico de Muros, en adelante PECHA, aprobado definitivamente el 9 de mayo del 2008, en el BOC 0906-2008. El PECHA remite la ordenación del sistema portuario a la administración portuaria. Isto é o que di portos. Pero o que non di portos é que o PSOE di no artículo 98.2 que as regulacións de carácter urbanístico se establecerán no plan especial que se redacte por a autoridade portuaria competente. Mentres non se redacte o plan especial e portos non ten redactado o plan especial para o Concello de Muros, establece unha normativa transitoria que pode ser todo ou restrictiva ou arbitraria ou como se queira. Antes de proceder a modificación do plan de usos, se debería redactar o plan especial do porto, pois así o señala tanto o PSOE do Concello de Muros como a lógica. E a través deste plan especial que debería redactar portos antes de distribuir de forma arbitraria como está facendo os usos dos espacios portuarios, justifica o reparto dos usos e as superficies de cada zona sin equilibrio ningún. A situación urbanística actual de Porto de Muros é transitoria, polo que modificar o plan de uso sin ter o plan especial e poñer parches sobre unha situación provisional sin atacar o problema que interesa o conxunto de muradáns. Que se ordene urbanísticamente o porto, por suposto, contando con opinión de todos os muradáns, Desde o Partido Socialista creemos que moito debe ter que decir tanto a xente que se dedica ao mar en todas as súas vertientes como a Confraría de Pescadores como, por suposto, o Concello de Muros. Hai que recordar que a clasificación do porto como sistema xeral obriga a autoridade portuaria a justificar en este plan especial, se o tuvera feito, que terá que facelo, a reserva para dotacións públicas, aparcamentos, zonas verdes, etc. O diseño estético desa edificación, cousas que non contempla porque o documento limítase a definir e delimitar de forma totalmente arbitraria a zona portuaria. Por outra parte, unha modificación de usos agora podría limitar e condicionar o futuro desenrolo do Plan Especial do Porto de Muros. En definitiva, se debería instar a autoridade portuaria a que tramitase primeiro o Plan Especial e despois modificar os usos de acordo con este Plan Especial aprobado. O que pretende facer Portos de Galicia é buscar un acaso que incluso podía ser xurídicamente discutible. Si nos centramos no contido do PSOE en relación co porto.
O artículo 98 do Plan Xeral sobre o sistema portuario di: o sistema xeral portuario de Muros comprende o conxunto de peiraos, accesos e zonas de servicio incluídos nas delimitacións administrativas vixentes, que quedan incorporados ao Plan Xeral e que inclúe os portos de Muros, as instalacións dos muíños e o desteiro. Iso é o que di o Plan Xeral de Muros. De conformidade ao establecido no artículo 18 da Lei 29/92 de Portos do Estado da Marina Mercante e na súa modificación da Lei 62/97 de 26 de diciembre, o conxunto do sistema portuario de Muros ten o carácter de sistema xeral para os efectos de planificación urbanística. A regulación de carácter urbanístico referente a usos, accesos, infraestructuras, edificacións e análisis estableceránse mediante os oportunos plans especiales de ordenación do porto para o desenvolvemento do sistema xeral de conformidade establecido nestas normas da Lei 27/92 de Portos do Estado e da Marina Mercante e na súa modificación Lei 62/97 de 26 de diciembre a redactar pola autoridade portuaria competente. En tanto non se relate, o correspondente plan especial establece esa seguinte normativa transitoria de aplicación no ámbito portuario: xestión de tutela de zonas de servicios, sistema xeral portuario, calquera actuación no solo de carácter urbano portuario deberá contar ca preventiva concesión ou autorización, segundo sexa o caso, sobre os portuarios competentes. Os usos permitidos e prohibidos, os indicados na legislación vigente en materia de portos. A altura máxima de coroación será 12 metros, exceptuándose destas limitacións aquelas instalacións singulares destinadas ao servicio do porto, tal como depósitos, silos, torres de iluminación e balizamento. As edificacións deberán integrarse estéticamente no conxunto do porto, sin provocar rupturas do contorno por deseño, cor, remates, etc. Débese cumprir coa normativa citada pola Dirección Xeral de Patrimonio na zona de aplicación. As aplicacións ou novas instalacións, novas implantacións das instalacións portuarias definirán os seus elementos de ocupación do dominio público portuario a partir das determinadas da correspondente declaración de impacto ambiental e delimitarán o correspondente proxecto de construcción elaborado pola Administración Portuaria de conformidade que a prevista na Lei 17/92 de Portos do Estado e da Marina Mercante e a súa modificación Lei 62/97 de 26 de diciembre. O grupo do PSDG, PSOE de Muros propón ao pleno da corporación o seguinte. Primeiro, que polo pleno da corporación do Concello de Muros se acorde realizar alegacións ao documento de Portos de Galicia de delimitacións de los espacios e usos portuarios del Porto de Muros. Segundo, que se solicita a Portos de Galicia a suspensión do trámite iniciado co fin de adaptalo á legalidade vixente, cumplindo os requisitos recollidos no documento de presión de Muros. Terceiro, instar a autoridade portuaria a que tramite previamente o plan especial do Porto, donde se recollan todas as propostas e manifestacións dos veciños de Muros e, sobre todo, do Concello, por ser o competente para o desenrolo do urbanismo de todo o seu territorio. Partido Popular, sobre a urxencia. Sobre a urxencia, pois comentamos exactamente o mesmo que no anterior. Isto está efectivamente publicado no DOGA do día 6 de outubro, hai 26 días, 20 e pico días, vamos, 20 e tantos días, e ainda que estamos de acordo en parte do que di, parecenos que hubo tempo e tempo de presentar. Venea. Bueno, efectivamente fai 23 días que se ha publicado, mas consideramos que si realmente son 45 días os que hai para facer as alegacións, deixalo para o próximo pleno igual sería tarde xa para poder facer as alegacións. Por ese lado, non sei en que momento o Partido Socialista se presentaron con isto, igual sí que non dio tempo a presentarlo antes e presentarlo por denuncia. De todas formas, eu creo que, ainda que si hubo tempo físico para presentarlo antes de que fora a comisión pertinente, ademais, en caso de que decaia, creo que é tan interesante que tratar antes de que pasen os 45 días que establece a lei. Bueno, dende Compromiso por Galicia, pois igual, non? Dende o día 6 de outubro houve tempo máis que suficiente para presentar unha proposta que se pudera mirar entre todos e consensuar. Houve unha comisión informativa na que se podería ter tratado isto. Esta información está na página web de Portos de Galicia, pode ser consultado por calquera grupo pode presentar, o grupo e outras entidades, pode presentar as alegacións
Aínda así, eu creo que non é necesario discutila agora sen poder estudiala con calma, aínda que efectivamente hai cousas cas que estamos de acordo. Entón, o que si podemos facer é estudiala con calma e convocar unha comisión informativa de urbanismo para estudiar este tema entre todos os grupos e, se é necesario, facemos un pleno extraordinario e o incluímos sen problema en caso de que sea necesario. Se non hai acordo, entendo que cada grupo político pode facer as súas propias alegacións sin problema ningún. Se non vai haber acordo, é igual. E se o hai, de ser necesario, facemos un pleno que nos parece que o asunto é suficientemente importante como para facer. Segunda intervención sobre a urxencia. Nos sobre a urxencia non temos máis que dicir. Bueno, sobre a urxencia quero decir que, bueno, que é un traballo que tuvemos que facer así de que bueno, este traballo non se pode ver, non é de un día ni de 15 minutos, todos traballamos e todos tuvemos que sacar tempo do noso tempo para poder traelo e que non salira dentro fora deses 45 días. E como creemos que non chegaba a tempo, volvo a repetir, pois decidimos traelo por urxentes, creendo que, bueno, que se iba a ter en conta e que é un tema moi importante. Entón, que o Grupo Socialista, para o caso de que decae a urxente, que non se vai a debatir hoxe, pois retiramos a moción e logo presentamos a nós. Bueno, retira a moción, entón. Si dai que votar urxente, si decae a urxente, retiramos e presentamos a nós. Porque eu creo que hai que presentala. Entón, como non sabemos e nin temos garantías de que o mellor se vai a facer un pleno antes de que pasen os 45 días e non queremos que pase como a vez pasada cando se fixeron as modificacións do Porto, tal e como decimos na moción, de que nadie fixo alegacións e nadie dixo nada e todo o mundo protestou a todo o pasado, nos creemos que hai que este é o momento de presentarlas. Entón, como queremos, para ter a seguridade de que si se van a presentar, si desde o Concello de Muros non nos dan esa seguridade, pois presentaremos a nós. Nós non temos inconveniente de volver a presentala, se non la piden. Pero, bueno, creo que non podemos volver a pasar por lo mismo, de que volvan a distribuir o Porto de forma arbitraria como se fixo, e está aí para ver, de que se fixo desa maneira, e creíamos que, bueno, que é o momento. Entón, como o próximo pleno é a finales do mes que ven, e xa están os 45 días fora, pois nós non temos ninguna garantía de que se vai a tramitar esta moción, porque cal presentamos a nós directamente, sin decae. Benegar. No canto de urxencia sí que estamos de acordo que o tempo premia que non estaba máis poder discutilados. Compromiso por Galicia, pero que hai outros grupos que tamén estamos traballando neste asunto. Entón, agora o traballo que están facendo outros grupos, non sei o caso do Partido Popular, pero no caso de Compromiso, sí, non o temos aquí agora mesmo, focal. O que si fago é comprometerme públicamente a convocar esa comisión informativa con tempo suficiente para que, se hai acordo, poderlo levar a pleno, facer unha alegación asinada por todos os grupos políticos sen problema ningún. E se non hai acordo, pois o tempo é suficiente para que cada grupo poida facer a súa alegación. Eu creo que, a ver, se me deixe intervir outra vez, independente de que cada grupo poda facer unha alegación, o sea, nós estamos dicindo que para o caso de que o xente decaia, nós vamos a presentar, o sea, isto non impide que cada grupo poda facer unha alegación e que logo poda haber unha alegación consulta do Concello. Non ten nada que ver, son alegacións distintas. Bien, pasamos á votación da urxencia. Votos a favor da urxencia? Votos en contra da urxencia? ¿Qué? Ten que desempatar usted con seu voto de calidad. Non é Estamos necesario. 6. Non é necesario. 6. Non é necesario porque para que prospere necesitan... Bueno, señor, retiramos a moción e nos devolvemos a poder, por favor. Claro. Igual a presentar, non? No, esa non é igual, esa queda aquí, para a próxima vez. E entón, se a devolvemos, que pasa? Consta que non se tratou? Claro. Se votou. Se votou ausente, pero non A ver, pero na acta ten que figurar a moción. Non se presenta unha moción e retírase, non se propón porque sí que é moi difícil entrar con ela, deixo ya Non se preocupe, non hai problema. Entón, aquí ten. Gracias. Bien, como non hai máis mocións de urxencia, pasamos ao quinto punto de robos e preguntas.
Partido Popular. Bueno, eu quería en primeiro lugar preguntar por esta novedad que temos nas grabacións dos plenos, que non, a nos parecenos ben, pero que quero saber se esta grabación vai a ser editada ou sufrir algún tipo de manipulación antes de ser arquivada e de quen é, a ver, o titular da grabación, de quen é a propiedade da grabación. A ver, a grabación non vai ser manipulada de ningún xeito, está tal cual se grave, así será guardada e emitida tal cual, sin ningún tipo de corte nin nada. E é o goberno municipal o que decidiu gravar os plenos e emitirlos en directo, sin problema ningún. É algo que tanto José Manuel Quintela como eu levábamos reclamando dende hai moito tempo, anos incluso, que se gravaran as sesións plenarias. En moitas ocasións ten habido problemas aquí, incluso coa aprobación das actas, que había discusión sobre o contido das actas e non había un soporte co que comprobar o contido das actas, non? E todo estaba a criterio pois de quen opinaba. Entón, nos parece que é bo que haxa algo objetivo que permita aclarar dudas en canto a redacción de actas, por exemplo, pero sobre todo nos parece un bo exercicio de transparencia que quen non pode acudir físicamente ao salón de plenos poida ver o que aquí acontece. Insisto, non hai ningún tipo de manipulación, nin de corte, nin de nada que se lle pareza. Tal cual se gravan, así se emiten. E son de titularidade de concellos. E son de titularidade de concellos. Bueno, temos outra pregunta. Queda un pleno ordinario para que remate o exercicio e aínda non se iniciou a elaboración dos orzamentos. Tamén os trámites legais respecto das contas do pasado exercicio sufren retrasos aos que dende o equipo de goberno non se dá ninguna explicación. Preguntamos, pois, cando se ten pensado poñer sobre a mesa estas cuestións, xa que estes retrasos poden incluso impedir que o Concello sexa beneficiario de subvencións públicas. Bueno, como vostede sabe, estamos coa interventora de Baixa e hai un interventor accidental que non é interventor, pero está facendo todo o que pode. Pero si lle podo comentar que no caso da conta xeral, por exemplo, coa axuda da Diputación, está feita e pechada, non publicada porque hoxe mesmo se pechou, pero está feita a conta xeral. Por certo, na que sai conta xeral do 2014, na que sai un remanente de tesorería negativo, só podo adiantar, de 119.000 euros. E logo, en canto poidamos, en canto este impresa e tal, convocaremos a Comisión Especial de Contas e ponemos a disposición de todos os grupos para a información e documentación. Foi, polo que me comentan de mi intervención, un traballo complexo, porque había cousas que non lle daban, que non cadraban, e eso, insisto, a persoa que está agora mesmo levando intervención non é interventor, entón, bueno, ele fai o que pode, pero sí hai que decir tamén que contamos coa colaboración da intervención da Diputación, que a verdade que nos botou un cabo importante. E o dos orzamentos, pois como estaban co tema da conta xeral, pois a verdade é que está un pouco máis retrasado porque nestas condicións de intervención é difícil levar todo o día. Pero bueno, aí se está. Bueno, pois enlazado con esa pregunta anterior, cando se vai a traer o pleno a tan prometida rebaixa do imposto de bens inmobles? Pois no pleno de novembro. No pleno de novembro, a menos que haxa algún extraordinario antes. Se hai algún extraordinario antes, probablemente vai ao extraordinario, senón no de novembro. Hai xa unha tabla e estamos mirando como facelo. Incluir algún tipo de bonificación para colectivos como jubilados, familias monoparentales ou numerosas, rendas baixas? No, o que tiñamos previsto era o que Consenso por Galicia era noso programa, que era deixarlo como estaba antes da subida, 0,4 urbano e 0,3 rústico, pero, como digo, é algo que se está estudiando en intervención porque iso ten unha repercusión sobre os orzamentos e entón tampouco é cuestión de lanzarse así a torera, non? Pero, bueno, a idea é traelo o mes de novembro, o que si podemos presentar a proposta con tempo suficiente para poder incorporar suxerencias dese tipo que son moi interesantes. A seguinte pregunta era relacionada co plan de usos de portos, pero deixarémola para esa comisión si se celebra.
Tamén quería preguntar sobre a execución dos acordos adoptados no pleno anterior, si se elaborou un informe sobre a procedencia de presentar unha moción ao pleno da persoa e a corporación, si se solicitou a adhesión á campaña 100% galega e outras accións que estaban na proposta na moción que se aprobou do Partido Popular. Certo que celebramos a Comisión de Obras o mes pasado, na que se deu información sobre a situación da piscina. Foi unha pena que os representantes de Belega non puderan acudir, porque foron en parte impulsores dese asunto. O que pasa que nos notamos en falta nesa comisión, pois a elaboración do informe que se pediu no pleno, que era un poquinho un informe sobre os antecedentes, a situación, as previsións, a situación do personal que está ali, que é o que está facendo, o que non está facendo. E da información verbal que nos proporcionaron ese día, que se deduce que a solución vai tardar. Reiteramos a petición que fixemos na comisión, que se identifiquen ben os problemas que arrastra a piscina, que nos entendemos que por unha parte coa empresa adjudicataria de obra e por outra é co propio proxecto de obra, que non se vincule a solución de un a solución de outro, que se intente levar paralelamente ou adiantar polo menos o arranjo das instalacións, que se informe aos usuarios e abonados da situación. Non é entendible que o Concello emita un comunicado público para desmentir rumores e comentarios e dende o peche da piscina non se ofrece aos veciños ninguna información sobre este asunto. Botamos en falta entonces ese informe. Tamén lle queríamos preguntar sobre a renuncia das subvencións, este informe que nos elaboraron, pedimos o 4... Un segundo, se quere lle comento da piscina e dos acordos do pleno anterior. Nos acordos do pleno anterior, pois, estánse levando a cabo, efectivamente, o da comisión informativa, vostede mesmo estivo nela, e como nese, cos demais estamos, non? E aproveito para lle comentar con respecto da piscina, porque dende a comisión informativa xa hai novedades. Comentábamos na comisión informativa que esta mesma semana tiñamos pendente unha xuntanza, unha reunión coa empresa e con un arquitecto que ademais nos propoñía a propia empresa, e isto despois de moito falar e discutir con uns e con outros para intentar chegar a un acordo. Esa reunión xa tivo lugar hoxe precisamente, hoxe pola tarde, ás 5 da tarde. O resultado da reunión nos parece que é o camiño máis rápido para resolver o problema. Nos decían na reunión que era unha pena que estivera como está, non? Entón, efectivamente é unha pena que estivera como está, pero o problema se dá cando o redactor do proxecto e que levaba a dirección de obra simplemente desaparece e nos atopamos con unha obra, como xa teño comentado, que se estaba executando non de acordo ao proxecto. Agora nos atopamos con que tería que aparecer ou ben algún director de obra que asumira as contas que fixo a empresa en teoría por un acordo verbal co anterior director de obra, pero sen haber nada reflexado por escrito, ou ben un director de obra que avalara coa súa asignatura o feito pola empresa, ou un director de obra co que fora posible que houbera un acordo entre o constructor, o director de obra e o Concello para que todo fora máis rápido. Por qué? Pois porque se non hai acordo coa empresa, eso significa, no peor dos casos, ter que rescindir o contrato, eso significa unha nova contratación e sí que significa moitísima demora no arrexo da coberta da piscina. En conversa coa Diputación nos din que se pode modificar o proxecto sempre que sea coa conformidade da empresa. Bueno, pois, despois de moitos intentos e de moitos avatares, por fin se conseguiu un arquitecto que está de acordo co Concello e coa empresa, sobre todo. Nos comentou que iba a elaborar, mañá mesmo se puñía a elaborar un informe de cales son os problemas que ten o proxecto co que nos atopamos nos aquí e que foi enviada a Diputación en base ao cal se deu esa subvención, e en base a ese informe, que mañá mesmo se pon a redactar e nos dixo que en breve nos lo mandaba, pois xa se poñen en marcha a traballar.
Nos comunicaron tanto a empresa como o director de obra que iba a ser todo moi rápido, e dende logo o máis rápido é efectivamente que haxa acordo entre eles e que o proxecto se modifique simplemente que non sexa un novo proxecto de maneira que non sea necesario facer unha nova adxudicación de ese proxecto, que eso sí que conlevaría un retraso enorme para a piscina. Entón, polo que nos dixeron, un informe sobre os problemas do actual proxecto e a da vez vai a redactar outro novo proxecto. vai facer un informe sobre os problemas que ten o proxecto actual, como resolver eses problemas e en base a eso modificar o proxecto que hai, non fai un novo proxecto, modifica o que hai para poder seguir adiante co proceso e co procedimento. Un procedimento que desde a Diputación nos comunicaron que se podía facer e que non tiña problemas. Sempre e cando, insisto, houbera un informe técnico que avalara a modificación, que justificara a modificación e a conformidade do contratista. E entón, ese foi o camiño que se conseguiu hoxe. De que se informe aos usuarios e abonados das previsións respecto da apertura das instalacións. Vale. En canto, quería tamén comentar sobre o informe que pedimos da renuncia de subvencións, que vostede comentou no pleno pasado que non quería facer o traballo do Partido Popular, que este é o informe que tardaron 2 meses en facer, son 3 párrafos. E, bueno, que queremos preguntar respecto deste informe cales son as necesidades prioritarias e urxentes as que se van a destinar os 22.804,84 euros que deixaron de gastar no cofinanciamento destes proxectos. Pois mire, eses 22.000 e pico de euros, primeiro, non estaban reflexados no orzamento, non é unha partida orzamentaria na que estiveran contemplados esos cartos, porque son subvencións que xurdiron ao longo do ano e cando se fixeron os orzamentos non se podían incluir. Eso por un lado. Por outro lado, necesidades prioritarias e urxentes as temos comentadas en moitas ocasións, pero donde se emplearon e se están empleando é basicamente en saneamento e alumeado público. Bueno, nós tiñamos unha proposta que era destinalos a becas de adquisición de material escolar da Escola de Música e bonos de transporte para os universitarios que estudian fora, si non nos parecía unha necesidade prioritaria e urxente esa ao millón neste ano. Esas bases están a piques de salir sobre as de transporte universitario. De feito, foron aprobadas en Xunta de Goberno, creo. Sí. Podemos ver nos decretos que acompañan a convocatoria que se segue utilizando o mesmo procedimento de contratación de personal, a pesar de que se anunciou reiteradamente que se ia modificar e das críticas feitas ao sistema que existe. Queríamos saber se este tema se tratou na mesa de personal celebrada, da que comentaba que tuvo unha reunión con personal sobre estes asuntos. Sí, tivemos 2 mesas con persoal laboral e unha ou 2 cos funcionarios, unhas e 2, unha seguro, e creo que esas son 2. Sí que se tratou este tema e efectivamente se está intentando modificar este proceso, este procedimento. Ata de agora todos os procesos que se fixeron de contratación pois foron, bueno, rápidos e por cuestións de urxencia e de presa pois non puidemos modificar o procedimento. Pero estáse traballando nesto, de feito, tivemos xa 2 reunións, por un caso concreto, 2 reunións co persoal de servicios sociais e Axente de Desenvolvemento de Emprego para preparar unhas novas bases de contratación para a axuda a domicilio e para o transporte adaptado, por exemplo, que nos permita terminar cos contratos en precario que hai en axuda a domicilio e que permita, ademais, eliminar os problemas que hai ou utilizar a mesma lista para o transporte adaptado e para a axuda a domicilio. Igual que estamos traballando en ese asunto, estamos traballando no resto de bases. A idea é, e xa o comentamos, xa temos comentado que os funcionarios que levan este departamento, a idea é retomar e actualizar as bases xerais de contratación de persoal laboral temporal que foron aprobadas no seu día en pleno, no que puderon participar todos os grupos da corporación naquele momento,
retomar esas bases e actualizalas, porque son do 2008, creo recordar, 2007 ou 2008 esas bases. Temos oportunidade de velas na plena. Retomalas e... Perdón? Tenemos oportunidade de velas na plena. E foron aprobadas en pleno, Sí, foron aprobadas en pleno e a idea é volver a traelas a pleno e volver a aprobar unhas novas bases de contratación, bases xerais de contratación de persoal laboral temporal en pleno, igual que se fixo naquela ocasión, agora coa actualización ou novas bases, dependendo da cantidade de cousas que haxa que modificar. Pero, bueno, son cousas importantes que afectan a moito persoal e entendemos que hai que facelo con seguridade e con tempo, non é cousa de así a bote pronto calquer tipo de modificación. Aquelas bases levaron bastante tempo preparadas e agora, bueno, pasaron 7 anos, do 2008 ata 15, 7 anos, entón vai haber cousas que modificar. Queríamos saber tamén se hai algunha actuación concreta encamiñada á elaboración do plan de mantenimento xeral que anunciou no último pleno. Pois, non, por agora non. Por agora seguimos traballando coa Brigada de Obras co mesmo sistema que había, pero, bueno, si estamos detectando que cada vez as necesidades están peor cubertas. Entón, estamos entre o Concelleiro de Obras e eu e os encargados da Brigada intentando ver a mellor maneira de organizar o traballo. Nunha desas reunións que tuvemos co persoal laboral xa lle comunicamos a nosa intención de chegar a algún acordo con eles, de establecer algunhas medidas de control do traballo que se fai, ben mediante partes de traballo diarios ou semanais, algo así, para facer un seguimento da Brigada de Obras, por exemplo, do que está facendo e onde e como. Eso xa se tratou nunha mesa cos laborales. Son partes de traballo. Sí, pero nos permite facer un mellor seguimento de que fai cada traballador, cada traballadora. Sí, bueno, pero eso non estamos relacionados co plan de mantenimento xeral. Bueno, os veciños de Abelleira veñen demandando desde hai tempo, polo menos a nós esas noticias nos chegan, unha beirarrúa no camiño de Priego que vai á iglesia, así como a recollida de pluviais en esa mesma zona. Queríamos saber se teñen coñecemento desta necesidade e teñen prevista algunha actuación deste sentido e no acceso á rateira que está moi complicado. Temos coñecemento de algunhas necesidades en Abelleira que, bueno, aparte de vernos mesmos, nos trasladaron algúns veciños. Estes últimos días non nos teñen falado da beirarrúa na carretera de Priegue, pero si é un asunto do que xa nos teñen falado noutras ocasións, non nestes últimos días, pero si noutras ocasións. Non hai previsto ninguna actuación. Non, por agora non. Tamén nos interesaron varios veciños polos accesos ás playas de Somorte e Fontela e queríamos saber se teñen detectado tamén esa necesidade e a prevista algunha adecuación deses accesos. Non temos recibido ninguna petición de ninguna obra nova. No caso de Fontela, por exemplo, non temos recibido peticións de nada ali, na praia de Fontela. Na de Somorto, si nos teñen comentado a necesidade de limpeza e de acondicionamento das beirarrúas, pero nada máis tampouco. E a petición que era? De aceras ou algo así? Non, acceso. A adecuación dos accesos. A nós é o que nos comentaron veciños da zona. O camiño que vai de Rebordiño ao Paseo Bombé leva cortado por un derrumbe xa varios meses, chegando a inutilizar o acceso a garaxes e incluso dificultar a vivendas. Queríamos saber tamén se teñen coñecemento deste problema e hai algunha actuación prevista para darlle solución a un plazo breve antes de que a chuvia arrastre todo o derrumbe. Quintela, sabes deste? Xa leva meses, desde 4 ou 5 meses. Pois falaremos co xefe da Brigada de Obras. Tamén, por último, queríamos saber se se fixo ou se está a facer en este momento algún procedimento para adxudicar a xestión ou uso das instalacións de SER. Non se está facendo ningún proceso nin procedimento. O único que se está facendo, si se está traballando
en SE, nas instalacións de SE, e o que se está facendo é tendo reunións, conversas con persoas e entidades que nos parece o grupo de goberno que poden ter ideas e opinións interesantes que aportar ao futuro de SE. Pero non hai ningún proceso aberto para ningún tipo de negocio, nin concesión, nin nada así. Son reunións nas que estamos recabando información para ver, entre todos, decidir que se pode facer con esas instalacións. A opción do grupo de goberno, e creo que xa comentamos en máis ocasións, é destinalo a actividades náuticas, Museo do Mar, actividades náuticas e por aí, vale? Pero creemos que hai xente moi capacitada con moitos Que non coñecementos. se está facendo nada disso. Bueno, pues nada, ya que nada. Partido Socialista. Bueno, primeiro nos queríamos preguntar si se vai a cambiar o horario para o inverno ou si se vai a seguir os plenos ás 9 da noite. Seguro porque é un pouco tarde, non? A hora dos plenos, o día e a hora dos plenos o acordamos entre todos os grupos. Nós non falamos nada de cambiar as horas dos plenos, si quedamos en esta hora porque había concelleiros e concelleiras que era a hora que mellor lle viña pola súa situación laboral. Si hai proposta e non hai ningún problema por ningún concelleiro ou concelleira, Nos pedímoslo nós porque unha das nosas compañeras que salía chegaba ás 9, pero podíamos adiantar media hora si Media hora, eu as 8 e media. é imposible. Sí. 8:30 podería. a non sernos igual, con tal de que sea un horario no que poida vir todo o Sei, mundo. claro, a xente que ten que vir de fora, ao mellor, si está fora, non sei, claro, os demais. Vos non... No, non só o xoves que a noite agarda non me pode vir, se son de medio aos 9. Se son de medio aos 9, eso. Entón, da igual. A vos, Sí. a vos tanto vos dá 8:30 que 9. Sí. A vos tanto vos dá. A vos é vos mellor as 8:30 a todos. Sí. E a vos as 8:30 Nós non sí, tendes porque- problema. No, sí, porque solucionamos parte dese tema que non sei que non podíamos Nós antes, tampouco. pero bueno, arreglamos para as 8:30 poderíamos. Sí, pero é unha pregunta se podemos plantear esa posibilidade de modificar Sí. o horario. Se ningún concelleiro ou concelleira ten problema para asistir, tan a noso grupo de goberno tanto nos dá igual. Vai non meter no punto do día do próximo pleno? Metemos. A proposta é as 8:30, non? Sí, claro. Queríamos saber que ao inicio do pleno non se nos dixo que pasaba co concelleiro do grupo de goberno e entonces que pasou como non está en pleno? Disculpas, non puido asistir porque está enfermo, atópase mal por cuestión de enfermedad. Foi un despiste meu, disculpas. Pois é que se votamos en menos. Bien. Eu pedimos, eu creo que na única reunión que tuvemos con todos os grupos, ou polo menos a única que nos convocaron o Grupo Socialista, pedimos permiso de portos, que dixo vostede que lle acababa de chegar por correo electrónico e que estaba sin imprimir. Pedino outra vez, volvino a pedir, pedino no último pleno. Díxome no último pleno que pasara por as oficinas que usted non tiña ningún problema en entregarlo. Pasei por as oficinas un día e dixeronme que non tiña usted tempo de imprimirlo. Volvino a pasar e volveron a decir que non tiña tempo de imprimirlo. E logo, a próxima vez que pasei, se me dixeron que non fora máis. Non veña máis porque non ten tempo de imprimirlo. E entón, eu rogolle que nos entregue ese permiso de portos que nos dixo a todos os grupos políticos que vostede o tiña e que non fai falta que mo imprima, que según nos mandan as convocatorias por correo electrónico, se o ten no correo electrónico, é darlle un clic e mandalo. Non se preocupe que falaremos. Sabe que non o deron, non? O sea, quero dicir que non é que usted sabe que me foron pedir adentro e que dixo que non tiña tempo de imprimirlo. Foron pedir adentro. Foi, a ver, eu cheguei á entrada do Concello e Noelia, ou ela, non sei que foi agora, non me acordo, unha das dúas foi adentro, que estaba vostede, e chegou de volta e xixo a cabeza que non tuvo tempo de imprimirlo. Iso é certo, non? É certo, non? Xa falarei cos funcionarios a ver que pasou. Pero, a ver, é certo que Non é certo que eu lle dixera que non tuvera tempo de imprimirlo. Dixenlle que naquel momento non podía e que xa o faría. Vale, pero pedíronlo a vostede, verdad? Sí, pedironmo a mí. Quería saber que yo pedía, vale, moi ben.
Tamén preguntamos no pleno que está pendiente de traer a acta, porque non está o secretario, preguntamos sobre unha contratación dos socorristas, que non había uns socorristas, habíamos plantexado, mirando a documentación, que non estaban na lista de admitidos, e despois que apareceron na lista de admitidos, quedaron de darnos unha explicación, e todavía non nos deron unha explicación. Mirou isto e sabe que pasou con isto? Sí, falei co tribunal e me dixeron que non houbera ningún problema, pero lles pido que o fagan, que o poñan por escrito e lle pasamos un informe por escrito. Dixeron que non había ningún problema. Non me parece imprima, porque se non vai tardar moito. Bien. Está sin corregir ou sin aprobar a acta de aprobación dos soldos. Esa acta que está pendente de aprobación é a dos soldos da corporación. Donde nós tamén dixemos que non se podería modificar as bases do presuposto. Miraron e fixose algo con respecto a eso, pedimos un informe, dixemos que o señor secretario dixo aquí públicamente que tiña razón, que eu tiña razón na miña exposición, donde decía que creo que era a base número 27, decía limitaba, ponía números por soldos e que non se podía modificar, e cando le preguntei ao señor secretario dixo literalmente que sí, que non se podía modificar as bases do presuposto. Quería saber se se fixo algo con eso, se tamén se vai dar un informe por escrito sobre eso. O secretario quedou de mirarlo e de facer un informe por escrito, eu en canto teño yo paso. Vale, pero usted recorda que eso pasou no pleno, o sea, que dixo que sí, e que non se pode modificar as bases e que pedimos un informe. Non dixes exactamente, pero recordar. Que non se podía Dixo que había que axustarse as bases. Que había que axustarse as bases. Non que non se pudera modificar. Que había que axustarse as bases. Bueno, bien, perfecto. Pero de momento tampouco temos ese informe. Non se preocupe que en canto o secretario faga, yo pasamos. Vale, pero como non me vou preocupar se a primeira cousa que pedín desde que vostede está aí, estamos en novembro e ainda non temos. Pero algo me preocupo. Ten máis preguntas? Sí, claro. Pois pregunte. Claro, sí. Pregunte. Non se preocupe, non se preocupe usted. Mire, preguntou a Partido Popular, ben preguntado, que pasa con a decisión de gravar os plenos, que non digo que non estemos de acordo, que deixemos de estar de acordo. Efectivamente, preguntou quen era o titular da grabación e dixo que era o Concello. Pero a Lei de Protección de Datos di literalmente que ten que haber un encargado dese ficheiro, que non pode ser unha persona xurídica, ten que ser unha persona con nombre e apelidos. Quen vai ser o encargado desta grabación? Porque se acaba de facer a grabación está se facendo, e vai ser publicada, que me parece moi ben, que estamos todos deseando verla. Pero quero saber quen é o responsable. Non se está emitindo en directo. Perfecto, pois por eso, por razón de máis. Entón, é o momento de saber quen é o responsable dese ficheiro. Quen é? Porque xa se está emitindo. Quen é o responsable dese ficheiro? Pois non sei, agora mesmo cal é o funcionario encargado del, pero non se preocupe que alguén hai. É un funcionario o que vai confirmar como responsable deste ficheiro da grabación de hoxe. A ver, ten que haber xa un responsable, se me di que se está emitindo. Pero non se preocupe, son eu a responsable. Vale, é vostede a responsable. Son eu a responsable. Muy bien. Bien. Tamén preguntamos cando se van a poder funcionar os contenedores soterrados. Sabemos algo? Porque, efectivamente, usted contestou que cando nos marchamos estaban sin funcionar, pero cando nos marchamos, a facía 15 días que nos habían entregado a obra. E agora se fai, vale, 5 meses. Pois os contenedores soterrados van a tardar en funcionar, porque, como vostede ben sabe, mellor que min, ademais, que estuvo máis de un ano sin funcionar, é certo, non hai máis que mirar as datas de cando se colocaron e cando vostede tivo que deixar a alcaldía. Como vostede ben sabe, van a tardar en funcionar porque a empresa, FCC, está reacia, vamos a decir así, a recoller o lixo nos contenedores soterrados. Porque lle leva máis tempo, porque o camión non sei que, e vostede ben o sabe máis. Co cal non sei cando van a funcionar, cando van a entrar en funcionamento, pero me temo que van a tardar. Van a tardar. Creo que sí. Muy bien. E non se está tomando ninguna medida, ni se presenta ningún escrito, ni hai ninguna actuación para que Fomento se decida repoñer os contenedores. Sí, se está falando con a comunidade e con Fomento para que repoñan os contenedores. Vale, pues vale. E estás recollendo os contenedores soterrados en outros concellos dentro da comunidade?
Pois o que a mí me consta é que hai concellos onde hai problemas. En Noia, por exemplo, tamén cos contenedores soterrados. Non sei se en algún outro se están recollendo. Nada. Millón de meses recollendo. Bien. Policía local. Usted sabe que a policía local, non sei se o sabe, se ten coñecemento, que a policía local volve a ir aos bares a tomar a súa hora de café, ou hora de comer, ou hora de non sei a que hora, pero vestidos de uniforme. Sabe? Pois non, porque non vou con eles a tomar o café e non me ten coincidido. Pero non o sabe, non? Sabe ou non o sabe? Non, non o sei, que non me ten O sea, coincidido. usted non lle dou autorización, non? Eu non lle dei autorización, pero sempre que cumplan co seu traballo non teño ningún problema en que vayan. Non ten ningún problema en que vaya. Lo hace postar por favor, señor Se secretario. cumplen co seu traballo. Non ten ningún problema en que vaya. Bueno, pois que lo haga postar, secretario. Queremos saber o horario da policía local. Non está publicado en ningún sitio, non está na página do concello. Os horarios da policía local, a ver, aquí habías aprobado unhas tendas para mensuales da policía local, vale? Entonces, ahora mismo non sabemos como funciona a policía local. Nos temos varias queixas de que non hai policía local de noite. Outra vez, hai policía local de noite? Bueno, digolle como funciona. O xefe da policía local elabora un horario mensual de quendas, de turnos mensual, co que están os asentes e co que fan o seu servicio. Efectivamente, hai noites que non hai policía local, algunha noite non hai policía local, hai noites ás fins de semana, hai policía local ás noites de fin de semana, sobre todo de venres e sábado, e cando é posible algunha outra. O número de asentes que hai non permite que haxa en condicións gardas 24 horas ao día, 7 días a semana, porque, como vostede ben sabe, ainda que cando vostede gobernaba e tiña a alcaldía así o facía, non debe de haber un asente solo de noite, por exemplo, e moito menos un auxiliar de policía solo, como ten estado cando vostede tiña a alcaldía. Entón, esta alcaldesa non está disposta a que haxa gardas con solo un asente de noite, moito menos un auxiliar de policía local, e para garantir gardas con 2 persoas de noite, ou por o día unha, por o día hai gardas con unha, pero de noite con 2, era imposible facer as gardas os 7 días da semana coas súas 7 noites. Entón, hai policía local sempre que é posible, estamos ademais en coordinación ca Guardia Civil e non hai ningún problema. Non hai ningún problema que non ten ningún problema. Non ten ningún problema a cidadanía, que está igual de atendido ou mellor que antes. Sí, pero entonces querme decir que os turnos que había antes, o sea, ahora non hai sempre policía local de noite. Non hai policía local de noite, habitualmente, durante a semana xa non hai policía local de noite. De luns a xoves non hai normalmente. De luns a xoves non hai policía local. Normalmente Pero hace policía constar en el acta, por favor. Usted sabe que hai unha sentencia firme sobre os horarios da policía local? Sabe? Sí, sei. E usted dá unha orde dicindo que non haxe policía local de noite. E vostede sabe que hai unha orden da Xunta que anula a modificación súa do convenio? Non. Pois está anulada a modificación. A modificación que vostede fixo do convenio dos funcionarios coa asignatura de laborais, a Xunta anulou esa modificación. Co cal, en cumprimento do convenio, os policías locais non teñen que facer noites. E por vontade propia aceptan facer noites e de feito están facendo máis noites das que deberían facer por convenio. Non hai tantas noites, non hai policía local de noite. De luns a xoves normalmente non hai. Porque usted non se orden, non? Sí. Sí, e que é orden da señora alcaldesa. Esos días non hai policía local de noite. E ese decreto da Xunta anulou a sentencia firme tamén? Non lo sabe. Bien, agora, vamos dar os horarios da policía local. Non vai se publicar, esa transparencia da que vostede fala, que nadie sabe a que hora hai policía local, o único que sabe xente que non hai, que se sabe por teléfono que non hai nadie do outro lado do teléfono, non hai publicado en ningún sitio que cando a policía local non colle o teléfono que chama outro número alternativo como pode ser a Guardia Civil.
Mire, a xente pode chamar a policía local cando queira. O que non pasa agora é que contando que de noite hai garda de policía local, se hai unha persoa, unha xente solo, chamen e lle digan que non poden acudir a onde está porque está el solo. E a xente teña que perder o tempo como ten pasado, xa en algunha ocasión. A xente contaba que había policía local, chamaba, non había, e o que se conseguía era perder o tempo. Agora iso non pasa. E entón, cando non hai policía local e chaman ao 112, xa todos saben e les fala directamente a Guardia Civil co cal se aforra tempo e se aforran problemas. Bien, vou a volver a preguntar a ver se son acá. Cando vamos a ter a hora da policía local ou non a vamos a ter? Pois, se é oportuno que lle dé o horario da policía local, eu darei o consultarei co xefe da policía local, porque eu non sei se é un horario que deba. Se non hai ningún problema, o ten, non se preocupe. Cando, sabemos. Mañá mesmo, se queres, se está feito, se está rematado do próximo mes, mañá xa o ten, está o xefe elaborando. Eu pedín tamén un informe técnico por correo electrónico. Deron o correo electrónico que te mandei a alcaldía. Deron, pero o correo é de Antonte e o técnico non tivo tempo de facelo de Antonte. Vale, pero vais a facer, non? Eu mandei un correo electrónico onde ponía que solicitábamos un informe técnico firmado donde se paga constar que o proxecto existente, a falamos da Cristina, non se pode completar con os cálculos necesarios e se necesitaría confeccionar uno nuevo. Te dixo na comisión informativa que había un problema no proxecto de José Antonio Comesaña, que é un proxecto de execución, tal como leu vostede aí, porque non me acordo de leu vostede, que, por certo, o José Antonio Comesaña non desapareció, está vivo, coleando por aí, e non o chamaron nunca para preguntarse nin a hora. Eso é mentira. Faga a pregunta se quere. É mentira que non o chamaron nunca. Pero faga a mentira. José Antonio Comesaña. Faga a pregunta. Mire, vamos a ver. Eu pedín, usted dixo que o proxecto que tiña dixo dúas cousas e agora acaba de decir outra respecto a Cristina que non son certas. Vamos a ver. Usted primeiro dixo que o proxecto non se podía executar porque faltaban cálculos sobre a resistencia de que se había que cambiar a coberta, aguantaría ou non aguantaría. E o manteño. Bueno, pues eso é mentira. Porque, vale, é mentira. Siga. Entonces, eu pregunteille, é mentira. Entonces, eu pregunteille a vostede, e usted preguntou aos técnicos ou a empresa se había posibilidade, que usted estaba apuntando, de facer un proxecto novo, que nos parece un disparate a todas as luces. Agora parece que xa non hai un proxecto novo. Bueno, parece un disparate. Por qué? Porque eso, facer un proxecto novo, hai que volver a sacar a licitación. Eso xo explicamos antes. Faga a pregunta, faga a favor. Vale, pero eu para facer a pregunta que teño que pedir en situación de o que eu quero preguntar. Vale. Entón, se usted decía, hai que facer un proxecto novo, porque non hai cálculos, non é certo. Preguntei eu se había preguntado se dixo que non se lle pasou pola cabeza preguntar se se podían poñer os cálculos. Entón, eso é o que lle estamos preguntando agora, por escrito. O Partido Socialista pregúntale, queremos un informe técnico onde nos digan que non é posible poñer eses cálculos sin facer un proxecto novo, porque nos parece unha barbaridade. Bien. Primeiro, eu non lle dixen que non fora posible facer eses cálculos. Que non lle preguntaran. Eu non lle dixen que non fora posible facer eses cálculos. Que non nos preguntaran. Vostede dixo que ninguén falou con José Antonio Comesaña. Eso sí que é mentira. Sí que falamos con José Antonio Comesaña. Dentro do Concello se chamou José Antonio Comesaña e dixo que aquí non iba a facer nada. E o mesmo nos trasladou a empresa constructora nas conversas que tivo. Me dixo que falara con José Antonio Comesaña, que José Antonio Comesaña lle dixo que se era do Concello de Muros que non lle preguntara nada, que non quería decir nada. Palabras do constructor da piscina. Iso por un lado. Por outro lado, o proxecto de execución, como vostede ben di, e como eu dixen na comisión informativa, no título e na portada ten o proxecto de execución, pero dentro non están eses cálculos. Se vostede di que é mentira e terá por escrito que non están eses cálculos. Non é pedir eso. Non hai eses cálculos. Non pedimos eso. Entón, non lle íamos a dar un informe no que diga o que vostede quere que diga o informe. Daremos un informe que diga que os técnicos consideran que é verdade e que teñen que dicir, non o que vostede queira. E con respecto aos cálculos, pois o mesmo. O técnico dirá o que hai, se realmente os hai ou non os hai.
que ningún técnico os vai a poñer ou os vai a sacar. Señora alcaldesa, por iso eu teño que explicar as dos porque non as está entendendo. Mire, nós no correo do 29 de outubro, as 9:30 da mañá, está aquí o correo. O que lle pedimos non é se hai os cálculos... Lea o que pide. Solicitamos informe técnico, firmado, donde se haga constar que el proyecto existente no se puede completar con los cálculos necesarios y se necesitaría confeccionar uno nuevo. Aquí non digo que non estén os cálculos. Usted solicita un informe que diga que non se poden completar. Eu non lle podo garantizar un informe que diga eso porque ninguén dixo que non se pudera completar. No, vale. Decimos que non están os cálculos. Se se pode completar ou non, ninguén lle dixo. Que si lle dixemos é, e se se completan o resultado dese cálculo é que esa cuberta non aguanta esa sobrecarga, que pasa? Entón os técnicos apuntan outra solución moita mellor que eso. Eso foi o que se lle comentou na comisión informativa. E insisto, no informe o técnico porá o que el considere que deba poñer, non o que vostede quería. Vale. Entonces, vostede, vamos a seguir falando da piscina porque é un caso sangrante. Vale. Vostede falou, dixo que... Usted non hablou con José Antonio Comesaña. Usted non hablou. Eu non. Vale, bien, entón se vai a contar a usted. Bien. Usted dixo que o problema do proxecto de José Antonio Comesaña, que acaba de decir ahora mismo, que van a contratar a un técnico que diga cales son os problemas e que examine o proxecto de outra persona, acaba de decirlo ahora. Entón, queremos saber como se chama ese arquitecto, ou é arquitecto técnico tamén. É un enxeñeiro de edificacións. E iso por que é iso? Pois é un enxeñeiro de edificacións, cando poida... Non conozco ese título. Bueno, pois é un problema seu, non meu. Bien, pois non coñeces. Con estudiar arreglado, Sí, como se chama? Chámase Jesús de la Fuente. Jesús de la Fuente. Bien. Mire, o proxecto de José Antonio Comesaña pagouse? Está pagado? Creo que sí. Eu creo que xa lle pagou vostede. Non. Ai, non. Ah, Vai bueno. pagar. Vale. Será por eso, non fixo iso. Ai, non sei. Bien. E cargou yo vostede sabe. Entonces, vale, pero o Concello ten que cumplir as obligacións de atrás. Eu non digo que non, pero... Vale. Bien, entonces, vamos a ver, parece ser que o problema, a ver, é un problema grave, a mí non me parece que sea un problema de broma o que está pasando na piscina, porque a piscina está mal vendo todo o mundo que se está arruinando. Entonces, parece un problema de tomar en serio, Totalmente de acordo. Bien, de tomar en serio. Entonces, que está pasando ca piscina? Según vostede, di que lle din o da empresa que hubo unha modificación do proxecto. Quen modificou o proxecto? Porque, espera un momento, porque o director de obra, que era José Antonio Comesaña, marchou. El non modificou o proxecto. Quen non modificou o proxecto? A ver si vostede se entera ou quere enterar. A ver se nos enteramos todos. A ver se se entera ou quere enterar. Todos. O director de obra renunciou. Quen era José Antonio? Era José Antonio Comesaña, renunciou. Sí. E coa venia daquela alcaldesa, vostede, Caridad González, se marchou. Deixando unha obra empezada cunhas conversas, según nos comenta o constructor, e según el lle confirmou a persoa que o chamou dende o Concello de Muros, deixando unha obra que se estaba executando non de acordo ao proxecto, senón as conversas que tiña. De feito, a empresa tiña construídas, e non as construíu en un día nin en dous, tiña construídas pezas ex proceso para a coberta da piscina de Muros que non se corresponden co que había no proxecto. E iso era co coñecemento, según nos din dende a empresa, do anterior director de obra de José Antonio Comesaña. Iso dixeron de vostede. Entón, nos atopamos con unha obra empezada que non se estaba executando de acordo ao proxecto que había aprobado, que había na Diputación, e con un director de obra que non estaba. E como xa expliquei antes, coa necesidade de atopar ou ben un director de obra que asumira as conversas verbales dos outros, ou ben que asumira as contas de unha empresa que non ten un técnico o suficientemente cualificado como para eso, ou ben un director de obra que chegara a un acordo ca empresa para poder solucionar o problema de xeito que a coberta se poida arreglar de maneira segura e rápida. Eso foi o problema co que nos atopamos.
con unha empresa, con unha obra en marcha e un director de obra que se marchou e que deixou a obra colgada e ademais dicindo que non quería saber nada desa obra e que non quería participar en nada. Eso foi o que nos deixou vostede. Sí, vale. Entonces, todo eso que di usted está o querendo, o sea, a vostede díxolle o da empresa que José Antonio Comesaña había modificado su proyecto e lle había dito que o quixeran de outra maneira. Iso é o que nos está dicindo vostede, non? Iso é o que lle contou a vostede a empresa. Díxolle, o director de obra, que se chamaba José Antonio Comesaña, o chamaba o que fora, dou órdenes verbales donde dixo que modificaba o seu proxecto. E a empresa, voluntariamente, sin facelo constar no libro de obra, porque estará no libro de obra esa modificación do proxecto, ou fixo a empresa de motu propio? Fixo a empresa de motu propio? Usted cree que existe unha empresa que fai unha modificación dun proxecto firmado por un técnico e aprobado por 4 ou 5 técnicos na Diputación da Coruña que empeza a fabricar unhas pezas de forma distinta que non está no proxecto de chau-chau sin firmar as modificacións do libro de obra? Usted cree eso? Eu o que creo seguro é que ninguna empresa se ponga a facer pezas ex proceso para unha obra sin o consentimento, sin a conformidade do director de obra, porque se arrisca a que o director de obra non lle certifique. Eso é o que teño clarísimo, que a empresa non iba a facer nada, non iba a empezar a obra sin o consentimento do director de obra. E a empresa estaba traballando e facendo a obra non de acordo ao proxecto, senón de acordo ao que estaba comentando co director de obra. Sin instruccións no libro de obra. Cal é a pregunta? Usted cree, a pregunta é, usted cree? Sí me creo. E eu vou dicir cal é o problema da piscina. Sí me creo, o que me dio o constructor, sí o creo. Usted cree que hai un constructor que fai unha modificación do proxecto, fabrica unhas pezas que non coinciden co proxecto sin unha orden no libro de obras. Usted cree eso? Eu creo eso, sí. Bien. Creo que fixo eso de acordo co director de obra. Así, usted cree que o fixo de acordo e no libro de obra non consta esa modificación. Usted non ve o libro de obra, Eu non ¿verdad? vi o libro de obra. Vale, pues debería verlo, para ver a modificación. Bien. Bien, pues estamos hablando de palabras mayores. E ahora voy a decir cal é a realidad, porque usted non sabe... Vai facer unha pregunta? Sí, Estamos sí. en robos de preguntas. Sí, estou... Haga unha pregunta. Entonces, rógolle que se entere de cal é o problema da piscina, porque ainda non sabe cal é o problema. Mire, Voy a decir... robo anotado, estou máis que enterada Vale, de pues cal é o problema da rogo piscina rogo e non me explique nada porque vale, eu sei perfectamente cal é o sí. problema da piscina. Vale, entonces rógolle que lle pregunte aquí a alguén, non sei quen foi, desde o Concello de Muros, que a empresa se lle mandaron os planos en PDF modificando o proxecto de José Antonio Comesaña e de onde saliu, de aquí do Concello. Esa foi a orden de modificar a construcción das pezas, non foi José Antonio Comesaña. Dígalle que lle den eses PDFs e a ver que nos firma. Eso é o que está pasando na piscina. E o máis importante de todo. Pode intervir, señora Rodríguez? Sí, intervento. Os planos PDF que se lle mandaron á empresa non son para modificar nada. De feito, era unha proposta que se lle mandou á empresa cando se, por parte do Concello, do novo director de obra, Era o novo director de obra, Fernando Rey. no que nese momento era o director de obra, Fernando Rey. Foi o que fixo os planos e a modificación do proxecto. Non, eu non sei quen fixo os planos. E non hai unha modificación do proxecto. Eses planos non son unha modificación do E que proxecto. son eses planos? Eses planos son unha posible proposta de resolución de cuberta remitida á empresa cando ese director de obra comprobou que no proxecto feito por José Antonio Comesaña faltaba memoria xustificativa do cálculo estructural. Entón salieron de aquí os planos en PDF, verdad que sí? Uns planos en PDF. Bien, e en eses planos coinciden ca nova fabricación que está facendo a empresa? Non coincide. Non coinciden. Non. Pero mandáronse para facer unha modificación da Non. planta. Para que se mandaron ese plano? Para consultarlo. Para consultarlo. Sí. Mandároselle para consultarlle á empresa si a empresa aceptaría facer a obra desa maneira. Era unha das Quen posibles propuxo eso? Quen solucións. propuxo eso? O Concello. Entonces non lo propuso José Antonio Comesaña. O proyectista non o propuso. Vamos a ver Señora si alcaldesa, fai o favor. No, espera un se me momento, permite, un momento. yo aclaro un momento. A ver si fai o favor de deixar de liar o personal. Yo, Vale. non digo nada. As pezas que fixo a empresa Eso constructora. Si eu non conto Señora que hai os Caridad, planos, non me se sabe interrumpa. que hai nos planos. Non me interrumpe, por favor. Sí, siga. Mire, as pezas que construiu a empresa constructora Sí. non teñen nada que ver con eses planos. As construiu
antes de esos planos. Eses planos e outras moitas conversas e outra moita documentación se moveu dende que nós accedemos ao goberno municipal, intentando resolver este problema. Pero dende que nós chegamos, a empresa non fixo pezas. O que fixo todo foi de acordo co anterior director de obra. Eses planos e outra documentación se moveu e se enviou traballando, intentando chegar a un acordo para que se solucionara o problema da coberta da piscina municipal. Non teñen nada que ver con esas pezas. Non hai un proxecto modificado. Non hai. Vale, entón non veña agora dicindo que se eses planos son un proxecto modificado ou se modificou ou se o constructor fixo as pezas novas en base a eses planos. Non, fixo as pezas novas en base o que acordou verbalmente o anterior director de obra con José Antonio Comesaña. Bien, visto... Ten máis preguntas? Sí, teño máis preguntas, claro. Visto que non consta en ningún libro de obra, ninguna norma, ni ninguna orden de modificación polo anterior director de obra, visto que por fin escoitamos aquí de que desde o Concello as modificacións fixeronse e mandaron uns planos, unha proposta de unha nova coberta, que non sabemos se aceptaron ou non, pero se mandaron desde aquí, que eso non se dixo na comisión informativa, dixe agora, porque nos acabamos de enterar, porque me acabo de enterar que existen uns planos por aí, na comisión informativa, que non hai que saber todo o que pasa con esta piscina, non se dixo, dixe agora porque sale da luz. Bien, entón queremos preguntar, cando van a empezar realmente as obras da piscina? Que é o máis importante? Cando van a empezar? Bien, pois mire, non se dixo na comisión informativa deses planos porque non teñen máis importancia que a de unha proposta que se lle fai á empresa que non acepta naquele momento. Non é máis que eso. Entón, se quere lle contamos tamén cantos puntos había en cada escrito que se envía, vale? Pero creo que a información importante non é se se mandaron uns planos que non teñen ningún efecto, que non modifican ningún proxecto e en base aos cales a empresa, insisto, non construiu absolutamente nada, porque era unha das varias solucións que se propuseron, que se traballaron e que se intentaron. Era unha delas. Cando se vai a empezar a traballar na piscina? Pois moi en breve, porque agora sí que está encaminhada a solución. Agora sí que hai un técnico que está de acordo coa piscina, perdón, co constructor da coberta da piscina, da obra, e agora en breve se empezará. Exactamente o día non o sei, pero moi de contar. Moi ben, entón, nas comisións informativas do urbanismo, que vamos a seguir tendo a proposta que foi unha proposta moi interesante, que non chegar hasta este extremo, pero sabemos que foi para tutelar a colocación dun tellado. Vamos a ter, podemos ter unha copia desos libros de obras para saber como vai a construcción. A anterior comisión informativa xa levamos todo o expediente deste asunto e o volveremos a levar. Non o quiso nin mirar, nin o abreu non o quiso nin mirar. O expediente todo, aquí o tiña enriba da mesa a súa disposición. E na próxima comisión informativa volverá a ter todo o expediente completo ali arriba. O libro de obra non estaba aí. Vostede non sabe se estaba porque nin abreu a carpeta do expediente. Señora Caridad, nin abreu a carpeta do expediente. Ten máis preguntas? Sí. Usted sabe canto custou repoñer o suelo da piscina? Tanto porque hubo cando entraron as primeiras filtracións, hubo que levantar o chan todo da piscina. Non sei. Bueno, nos custou 10.000 euros. Sabe canto vai custar agora? Por encima do proxecto da obra, porque non haberá que poñer novas partidas para o feito da piscina, non? Pois non o sei. Sabe vostede canto vai a costar? E a outra, como mínimo dos 10.000 euros o sueldo. E outra cousa que se me esqueceu. Cando vostede gobernaba aquí co BNG, cando estaban gobernando con o anterior alcalde, en esa piscina fixeronse modificacións, supoño, sabe? Sabe en que consistiron esas modificacións? Algúnas delas sí, non sei todas, no pero teito, algúnas en delas que sí. consistiron? No teito? Sí. No teito non sei se se fixou, no teito non se fixou nada. Sí hubo, porque están aquí os papeles e sí hubo. E as modificacións que hubo, sí, no teito da piscina de Muros, foi unha modificación que fixo Susana Dosil, que daquela era arquitecta, a sobrina do difunto, do anterior alcalde, que meteu as baixantes por dentro das columnas. Eso é unha locura. Pues, Eso que está contando é unha locura. Pero vai mirar. As baixantes están por dentro das columnas, pero están feitas cando a señora Naya proxectou a piscina
que ten o Concello de Muros. Mira, É unha loucura. Non hai máquina que permita perforar en toda a longitude uns pilares. Non digo dentro dos pilares, digo pegados. As baixantes están por dentro dos pilares. Sí. Por dentro dos Non pilares. están por dentro dos pilares, están pegadas aos pilares. As baixantes están por dentro dos pilares. Non están por dentro dos pilares. Bueno, fagan as preguntas se queres. Están por dentro dos pilares e Nada se máis, lo queremos confirmaron contar ainda que para o hoxe. mes que ven, antes de Navidades, vamos a ter funcionado a piscina. Nada máis. Vamos a ter funcionado a piscina antes de Navidades. Pensamos que sí. Pois é unha Nega. Bueno, está casi todo falado. Queremos parabenizar o goberno porque os robos que levamos nos meses anteriores están sendo atendidos, o sea, a maioría na súa parte. Ainda faltan varios, pero Sí, hai cosas que están hai encargados. pendentes, porque se queremos facer un robo que vai ser xa casi unha reivindicación histórica, que o Concello faga o posible para meter a velleira tal, ou a velleira e a torea no século XXI, que é onde da SL, unha vez, e que a maña señal da televisión. Eu creo que estamos nos anos 80, e había nada máis. Nada máis. Bueno, antes de rematar o pleno, vou a dar lectura a un escrito que entrou no Concello o día 2 de outubro, que é un tema que nos parece importante. Di así, moción por parte da Asociación de Longope, COCIF, bueno, non me digo en alto porque Señora Alcaldesa, está todo protegido. Esa é unha moción. Non é unha moción, empeza como moción, pero non é unha moción. É unha proposta, un escrito, e agora salles con. Bueno, aquí lle chaman moción, pero en realidad é un escrito. Por parte da Asociación de Longop a todos os consistorios de Galicia para a solicitude dunha declaración institucional de reclamación do pagamento das pensións de 12.000 mariñeiros galegos que traballaron na flota norueguesa dende os anos 40 ata o 1994 do século XX. Esta moción será presentada por 3 representantes da asociación, o presidente, un portavoz e un documentalista. Non digo os nomes porque non sei se é oportuno, tampouco é cuestión de meter a pata. Exposición. Mariñeiros galegos que traballaron na Mariña Mercante norueguesa piden o pagamento das súas pensións de xubilación ao país nórdico. A defensa e reclamación de dereitos exposta públicamente pola Asociación Longope acada xa un extenso percorrido institucional. O seu presidente, Juan Lorenz... Non sei se o podo dicir, supoño que sí. Sí. Juan Lorenz Názara e o seu portavoz, Alberto Paz Viñas, conduciron esta loita ata as altas institucións de Noruega, mantendo reunións co seu defensor do povo, embaixador de España en Noruega, embaixadora da Unión Europea en Noruega, secretario do Ministerio de Traballo e Seguridade Social de Noruega, cabeceiras dos sindicatos máis representativos do país como a LO. Estiveron tamén en altas institucións españolas do Ministerio de Exteriores, Ministerio de Traballo de España, Embaixada de Noruega en España, na que mantiveron unha reunión co seu embaixador no país. Mantiveron encontros no Parlamento de Galicia con AGE, BNG e PSOE. Así mesmo foron invitados por Paloma Rodríguez, diputada do PSOE, ao Congreso dos Diputados para establecer liñas de actuación pertinentes. Acaba de chegar de Luxemburgo a representación de Longope de unha vista oral no Tribunal de Xusticia do caso Wieland, caso similar entre mariñeiros austríacos contra armadores holandeses. A loita polas pensións dos nosos mariñeiros que traballaron en Noruega non cesa. No eido da política, os eurodiputados Gabriel Mato, Francisco Villarmón do PP e Pepe Blanco do PSOE pediron explicación sobre os mariñeiros afectados polo problema en setembro na Comisión de Pesca do Parlamento Europeo a ministra de Pesca de Noruega, Elisabeth Aspaker, sen resultado. A eurodiputada Lidia Senra, de AGE, obtivo a resposta da Comisaria Europea, Asuntos Sociales e Mobilidade, de que hai que facer valer o artigo número 16 do Reglamento da Comunidade Europea número 883/2004. Dito regulamento confire ás autoridades competentes dos Estados-membros a posibilidade de facer acordos bilaterais en interese de determinadas persoas ou categorías de persoas. A eurodiputada Lidia Senra comunícalle a primeira ministra norueguesa Erna Solberg mediante un documento firmado por 32 eurodiputados que ao abeiro das normativas europeas toda prestación que non fora liquidada ou establecida suspendida a causa da nacionalidade ou da residencia
será a petición desta liquidada ou restablecida, na que a comisaria Thyssen recomenda utilizar o marco das relacións con Noruega para facer cumprir esta norma. Os diputados socialistas galegos instan ao Goberno de España a adoptar medidas que para as pensións exixen máis implicación no caso. O BNG acada o voto unánime de todas as forzas no Parlamento de Galicia para reclamar as pensións dos traballadores galegos nos barcos noruegos. A diputada do PSOE, Paloma Rodríguez, pregunta no Congreso dos Diputados se o Goberno de España consultou este caso co Tribunal de Dereitos Humanos. No eido técnico, o profesor da Facultade de Dereito da Universidade de Coruña, Xosé Manuel Carril, logo de facer un estudo no Instituto Nórdico en Oslo e consulta na Biblioteca da OIT en Xenebra, extrae a argumentación xurídica do caso que foi publicada neste 2015 pola prestixiosa editorial Aranzadi co título Una cuestión de derechos humanos, la protección de seguridad social de nuestros trabajadores en el mar e migrantes en Noruega. A documentalista María Isabel Pereira Varela, facendo tarefas documentais nos arquivos nacionais de España e Noruega, denuncia nos tribunais noruegos o país pola denegación das pensións. Acordos. Instamos os gobernos municipais de Galicia a facer unha declaración unánime a favor do pago das pensións dos nosos mariñeiros, usando de maneira efectiva as súas competencias e tendo moi presentes o artigo 14 do Convenio Europeo de Dereitos Humanos, polo cal se proíbe calquer forma de discriminación, considerando a pensión como un dereito á propiedade e, polo tanto, elemento de protección. O artigo 98 da Constitución de Noruega que proíbe a discriminación entre nacionais e estranxeiros. Artigo 1. Protocolo da Convención Europea de Dereitos Humanos. Instamos a este goberno municipal a presionar mediante as súas canles administrativas a Noruega a que pague as pensións aos nosos cidadáns. Instamos a que presione o goberno central do Reino de España a que poña unha demanda interestatal a Noruega pola vulneración dos dereitos aquí mencionados, que requiren a ausencia dos mandatarios do noso país, para cumplir así a obriga de proteger así os nosos concidadáns. É un escrito que insta o goberno municipal e, polo tanto, o goberno municipal, despois de avaliarlo e leelo, decidiu aceptar a instancia e apoiar a asociación non OPE e presionar na medida das nosas posibilidades tanto as canles administrativas da Noruega como ao goberno do Reino de España para que atenda a este colectivo. Nada máis. Moitas gracias pola vosa atención e dase por rematado o pleno.